e é que só encaixou 27 goles. Sí, equipo que compite a perfección a pesar dos trocos que fixo durante a tempada e polo tanto eu penso que ten unha trayectoria máis ou menos regular. Ese é un mercado interesante. Ese é un pouco que falamos do Ourense Club de Fútbol e un pouco decir o que busca, decir se hai en Galicia ben e se non, pois, bueno, vai a outro tipo de mercado. Por eso é o que decía eu no inicio, non, deste equipo, que nos fijemos en el porque non é o mellor tan habitual como outros xogadores que xogan habitualmente na terceira galega. Este Sergio Pereira, perdón, Alex Ares, agora sí con Sergio Pereira, de novo Alex Ares. Pro lateral, Sergio Pereira, que gran xogada acaba de facer Sergio Pereira con dous caneos, xoga con Primo na frontal, Primo agarda a chegada de Alex Ares con moita forza, entra Alex Ares como unha moto, centro atrás de Alex Ares, o remate arriba de Primo, primeiro... Futbolistas de maneira individual, a primeira do lateral dereito Sergio Pereira, porque a base de regates foi capaz de fazer superioridade numérica en esa zona do campo, e despois, con posterioridade, outra acción individual de Alex Ares que... Alex Ube, xe unha boa oportunidade para Alex Ube para que poida demostrar as súas cualidades. Primo, deixa Primo para Robert, este é o que lle gusta o Compostela, posibilidade de correr, Robert, o pase de Robert cara a Primo, Santi na frontal, Santi arma a perna, será córner. Pero, bueno, curiosamente, ahora que o Ourense Club de Fútbol ten balón, ten que ter moi claras as vigilancias porque o Compostela cando lle pode facer daño se recupera. Ollo autopase, primeiro disparo a porta no partido pro Ourense. Execución buscando a Cardeñosa, despexou Xinzo, vexan onde está o dianteiro centro traballando aí en defensa, de novo centro sobre a área, agora o remate foi de David Uña directamente, fora no, dio o árbitro que córner. Non é capaz de rebasalos con accións individuales e colectivamente a través de pase pois o defenden ao estar parados. Santi Alesares, Sergio Pereira, o centro controla Primo, remata Primo, que paradón acaba de facer Michi. Un pouco demostrando moi preto Primo en ese golpeo, incluso está tapado e saca unha man, eu penso que excepcional. Cartón amarelo para Primo, que acaba de buscar a alguén por dentro, movíase Alex Ube, atopa a Mon, aí recupera Fondevila. A ver, Ourense se consigue meter un pase, bonito ese envío de Fondevila, carreira de Martín Lamelas. Lamelas apóyase en Víctor Monteiro na frontal, pega Víctor Monteiro directamente fora. De momento o xogador máis perigoso, máis diferencial do Compostela. Envía en profundidade a Alex Ares, corre Sergio Pereira, chega Sergio Pereira, pon atrás para Santi Gegúndez, controla Primo, non conseguiu facer o remate Primo, Ourense Club de Fútbol. Saro apóyase en Alex Ube, este Alex Ares, o pase de Alex Ares, quería buscar a Santi, chega o rexeite de novo a Alex Ares, vai a xogar con Saro, centro de Saro, Santi, non esperaba Santi o erro de Germán Novoa. Ese erro foi o que impediu que Santi pois pudese rematar porque prácticamente estaba tapado polo defensor. Outra vez Santi na frontal. Outra parada excepcional. Ofensivas para contragolpear, en bandas non as tes e os puntas tampouco, en este caso Xinzo, pois tampouco está tendo unha participación co propio Fondevila en avanzado a nivel defensivo e a nivel posicional en ataque. Santi gañou, Santi pon a pelota a Alex Ares, a ver se pode chegar. Sí, Alex Ares, fantástico Alex Ares no autopase, entra na área Alex Ares, toca atrás, pode chegar ao primeiro de Primo, gol! Marca o Compostela, marca Primo, pero medio gol é de Alex Ares. É unha xogada excepcional de Alex Ares, sobre todo ese primeiro control e posterior regate con ese control prácticamente, esa acción determinante da xogada cando o balón vai prácticamente fora, fai unha especie de autopase ca dereita e pase atrás, rebasando a todos os defensores, que permite que Primo faga un control e defina excepcionalmente como mandan, como se di, é dicir, a base do poste, a esquina, donde o porteiro Michi, en este caso, non tiene ninguna opción de poder fazer parada. Bueno, intuíase que podía vir o gol, o Ourense seguía un ritmo un pouco deficiente para o que requiere o partido, repetindo xa o dixemos na Copa Federación que ganou fai unha semana, pois está competindo perfectamente e esta victoria foi importantísima. Ollo Santi, que ven Santi nesa acción individual, apoyase en Primo, que dolle un pouco curto pase, de novo Santi, que golazo! Entrou pola mesma escadra, marca Santi, Compostela 2, Ourense 0. Si, ao final é unha xogada que inicia o propio Santi en condución, que se apoia en Primo tampouco lle devolve de primeira, e Santi Gegúndez é capaz de facer isto moitas veces porque xa fixo máis veces, entón, bueno, a definición é dunha fermosura. Tiñando a xogada de ataque Ourense Club de Fútbol, de Paz, o disparo de Sergio de Paz, foiselle arriba. Correcta en campo contrario, todo partido do lateral esquerdo portugués
número de xogadores para participar en competición superior. Que ben empregou o corpo Rubén, o disparo de Rubén para o Pontevedra. E presión para Coruxo e Racing de Ferrol, porque, bueno, lógica... Olha o centro de Paz, paseouse aí pola liña, pola área pequena. Somozas Alondras, por aí estaremos con eses dous partidos. Podemos engadir un terceiro partido ese. Alex Ares. Vai encarar Alex Ares. Amaga, busca lanzamento, xa está buscando ese perfil que tanto lle gusta a Alex. Fai este tipo de accións a Alex Ares como aconteceu a semana pasada en Noia. Córner, marca o terceiro Compostela, tocou David Uña e acaba anotando Rubén Martínez. O que ten este resultado é que ninguén conseguira gañarlle ao Ourense en toda a temporada por máis dun gol. Sí, eu penso que este saque de esquina, pues bueno, abandonou a marca, en este caso creo que foi Murilo sobre David Uña, perseguiu o balón Uña e metiu o balón na área e apareciu Rubén ante xa a falta de marcaje e a falta de intensidade dun equipo. Buscando unha última acción de ataque ao Compos. Alex Ares. Alex Ares sempre con ese punto de ambición. O centro de Alex Ares, saltou Sobrido, non chega Sobrido, si o fai Rubén que mantén a posesión, apoiase Rubén en Sobrido e teñen o xogador de Ribeiro, remate de Sobrido. Pero che dá un plus de competir por outros objetivos. Alex, o toque de Alex, saca Fondevila e aquí vai rematar o encontro coa victoria do Compostela por 3-0.